O problema aquí no norte da provincia da Coruña é que nunca houve unha cultura sobre grabado de orquestas. É a gran descoñecida. Aquí todas as catalogacións ou todos os traballos de investigación que se fixeron durante o século XX prácticamente son sobre cultura castrexa, alguna que outra sobre o fenómeno tubular, pero verdadeiramente sobre respecto a orquestas non hai nada. Non era lógico pensar si todos temos as mismas referencias na cultura castrexa, ou mellor dito, si todos temos as mismas referencias na cultura romana, na cultura castrexa e na cultura tubular, na cultura das mambas, como se queda chamado no megalitismo, non era lógico que algo que está entre os castrexos e os túmulos que non tuveramos as mismas referencias en esta parte de Galicia que no resto. Si é certo que, de entrada, para que poda haber grabados, ten que haber pedras. Os petróglifos é unha palabra que petro, pedra, glifo, grabado. Calquer grabado sobre unha pedra é un petróglifo. Un marco sobre un marco dunha leira que ten unha cruz é algo grabado nunha pedra, é un petróglifo. Pero bueno, entendemos por petróglifos aqueles, ou por lo menos vamos a nós aquí a falar, daqueles que pertecen á idade do bronce. Estamos falando, últimamente se están barajando unhas datas entre 2500 a 1500 antes de Cristo. O sea, estamos 800, 900 anos máis para atrás da idade do ferro, que son os castrexos, e estamos pois solapándonos con a cultura de Galicia. O gran problema é que tuvemos que partir de cero en o sentido de que non había ninguna referencia. As únicas referencias que encontramos en Galicia eran a zona das Rías Baixas. De feito, no século XX hasta moi finais do século XX, todos os estudios que se fixeron nas Rías Baixas, e despois empezaron a aparecer unha serie de grabados subindo por a Ría da Ousa, a Barbanza, hasta Noia, por todo o Son e Carnota. E aí parecía que se quedaba. E polo interior chegaban hasta Xeoeiro e aí tamén se quedaba. Que ocorre? Verdadeiramente o problema que hai que todo o centro da provincia da Coruña, Moxallas, Negreira, Soneira, toda esa zona non ten granito. O que non teña granito non significa que non haxa grabados, sino que os grabados que houve non se conservan. É moito máis difícil que se conserve un grabado en unha pedra de lousa, porque as pedras de lousa se conchan en capas, que se conserve en unha pedra de granito, que é moito máis difícil que esconche. Cando esconche unha pedra de granito, é por algo alleo propia pedra, sobre todo por a acción da mão do home, e senón polo lume, polos incendios, que malaca que os petrolíferos lles afecta de unha maneira moi grande. Entón, vou repetir, aquí pasábamos 3/4 do mismo. Ferrol si ten granito, Narón solamente ten granito na franxa costeira que vai desde o Val hasta Campelo. Valdoviño non ten granito. O resto do concello de Narón non hai granito, non hai en Boeche, non hai en San Sadurniño, non hai en Cerdido, non hai en Cedeira, non hai en Cariño. O sea, un problema de entrada de plantear como van plantear. Buscas aquí unha illa, encontras algo, cando encontramos o primeiro grabado, alá polo 1990, o primeiro que dixeron os especialistas dice, é unha excepción. É algo, sí, era lógico, tal, pero é unha excepción. Cando apareceron os 10 primeiros, xa era algo que era lógico que houbera aquí e que non houbera. Cando apareceron os 100 primeiros,
entonces xa a cousa xa era un problema preocupante. Como anécdota vos podo decir que cando se creou o Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro, no cual a xente de Galicia meteu uns cuantos millóns de euros ali, viña un plano de Galicia en que viñan uns puntiños en que se marcaba as zonas onde había petróleos. Bueno, o que dixen, Rías Baixas, toda a zona de Pontevedra, a costa das da Letuna, non sei que, e a raíz dunhas comunicacións que tuvemos con eles tal, pois ahora aparecen unos puntiños na zona de Moucero, Vilamaior, Irixoa e incluso en Ferrol, porque para eles non deixaba de ser algo sorprendente. Ao principio xa era unha excepción, ao final era un problema que non saben como arreglarlo. Que ocorre? Non é algo aillado. A historia verdadeira é que non é que non hubiera petróleos aquí, nunca se buscaron. Esa é a verdadeira historia, nunca se han buscado. E como nunca se buscaron, tampouco nunca se buscaron en Ourense, e os hai. E tampouco nunca se buscaron en provincia de Lugo, e os hai. Nosotros tiñamos ese récord, se lle queremos chamar, de que o petróleo máis ao norte de Galiza tiñamos nosotros, que estaba en un monte que todos conoceremos que se chama Chamor. Pois ahora hai nos en Mineiro, hai nos en Burela, hai nos en San Cipriano. O sea que simplemente é unha cuestión de buscarlo. Que ocorría? Que os especialistas lóxicamente non viñen a buscar un só petrolífero en unha zona tan ampla como pode ser a comarca de Ferrol, ou a comarca de Betanzos, a comarca de tal, porque en comarcas en as Rías Baixas en vez de ter un tiña 400, entón era moito máis doado facer un estudio de 400 que desplazarse para a outra punta de Galicia e buscar un só. Ahora sí se están plantexando vir aquí, porque como vamos ver ahora, hai unha serie de particularidades que eles non ten. Para abreviar, o que vos vou facer é pequena introducción de como son os petrolíferos que temos aquí no norte da provincia de Coruña. Despois os vou a dar unhas imágenes, vou facer moi visual para que a xente se quede un poquinho máis ca idea de que hai en cada concello. Os petrolíferos de entrada se divide, o arte rupestre se divide en tres grandes bloques. Un, que son xeométricos, que son os máis difíciles de interpretar, porque todos son teorías, lóxicamente na Edade do Bronce non hai nada escrito, todos son teorías que nadie sabe exactamente que significan ou para que se utilizan. Despois hai uns que son os animalistas ou os naturalistas, que os que teñen persoas, que teñen animais, cervos, cabalos, e por último hai outros que teñen armas. Os que teñen armas prácticamente solamente teñen armas, non representan moitas máis cousas, a veces alguna pequena figura antropomorfa, pero sobre todo armas. A excepción de alguna escena de guerra que hai, na que si hai un animal que ten unhas lanzas cravadas, unhas flechas cravadas, tal, pero que unha arma en sí, unha alabarda, unha espada, un puñado, todo eso, normalmente solamente teñen armas. Os que teñen animais, como cervos e cabalos, ou solamente teñen cervos ou cabalos, ou os asocian cas figuras xeométricas, pero non se asocian cas armas. Todos coinciden en que tanto os naturalistas como os das armas son os petrolíferos máis modernos. Esos posiblemente son do 1500 antes de Cristo. Por qué? Porque as armas aparecen nas excavacións. E ainda que as armas si son propias da Edade do Bronce e podrían ter un recorrido bastante grande en o tempo, as alabardas son moi propias e moi concisas dunha época concreta. Entón, aí sí podemos datalas. O que ocorre co resto, a xeometría, é que poden ser de calquera época. E cando digo de calquera época, hoxe por hoxe están expoñendo 2500 a.C., es que fai 15 anos estaban en 1500 a.C. O sea, nin os especialistas mismos se ponen de acordo en darles un punto de inicio e un punto de final. E si é certo que a xeometría, as figuras xeométricas, chegan ata a Edade do Ferro.
Que ocorre? Cando vexamos algunha imaxe, veremos claramente como se diferencia unha figura de Idade do Ferro dunha figura de Idade do Bronce. Unha peza de bronce, ou xa unha arma de bronce, ou unha machado de bronce, en canto lle déramos dúas veces contra unha pedra, se nos iba o filo directamente. Xa non sería cortante, xa non sería tal. Era unha arma que era moi cara de producir e que, ademais, duraba moi pouco. No ferro é totalmente o contrario. O ferro era moi fácil de producir e, ademais, as armas duraban moito tempo máis. Entón, como gravaban os petróleos? Os petróleos, creemos, ou máis extendidos, é que se gravan con unha pedra máis dura que o soporte no que se grava. O cual, se estamos falando de que o normal de los normales é que se graven en granito, se pensa, ou se ten o convencimiento, de que os gravados se facían con unha pedra de xeixo, de cuarzo. Que ocorre? Con eso se puntea, se fan dos puntos, se van facendo unhas incisións na pedra, un redondel, e despois de que se ten conseguido ese redondel, despois se bruñían, con fricción, se bruñían e se conseguía que tuveran o surco como vemos hoxe en día. Eso se facilía seguramente con unha pedra de río, con un tipo pedra canto rodado, que posiblemente fora de cuarzo tamén. Pero claro, eso é o que nos dá a clave de saber se un grabado é antigo ou moderno, porque ao bruñir a pedra con un canto rodado, o surco que nos produce ten forma de U, mentras que se facemos con un ferro, con un punteiro de ferro, nunca seremos capaces que o fondo do surco se aplane en forma de U e sempre nos quedaría un surco en forma de V. A parte que, cando fixéramos con ferro, o único que faríamos é facer unha V, nos quedaría moi bonito, pero verdadeiramente cantan moito. Tanto os ves un ao lado do outro e dices, este moderno, este antigo, e vamos, visto un, visto todos. Entonces, bueno, de entrada vamos a pasar, non vou dar moito o coñazo, porque o que quero é que vexades o que hai verdadeiramente. A representación máis sinxela son as cazoletas. As cazoletas é esa incisión en granetazo, digamos, na pedra. Isto pode ser de calquera, sinceramente, pode ser de calquera época. Non se ponen de acordo en darlles unha adaptación, porque aparecen en algúns casos asociados ás mámoas, porque aparecen cerca das mámoas, hai sitios de campos de mámoas en os que solamente aparecen pedras con cazoletas, pero hai convencimiento de que tamén se chegaron a emplear como confirmacións de deslindes de cotos jurisdiccionais na época medieval e tal. As cazoletas son cazoletas, poden estar en calquera época. Que ocorre? Que as cazoletas poden aparecer asociadas en unha ou dúas por pedra, que normalmente non se chegan a catalogar, e poden aparecer en grandes cantidades, o sea, grandes cantidades espalladas por todo. E non teñen máis que cazoletas, solamente son cazoletas. Eu vi algunha reportaxe por aí por o mundo adiante, que incluso hai algúns indios americanos que as emplean para cascar as noces. Bueno, pero verdadeiramente non se sabe exactamente que función ten. En moitos casos as cazoletas aparecen asociadas a rayas que as van unindo, co cual aí pode dar unha función. Hai xente que dice que si serían para sacrificios, que tal, que se botaría o que se quere sacrificar na cazoleta en sí, con a raya se comunicaría con outras ou tal, como pode ser neste caso de aquí, neste caso de aquí, a raya pasando por unha cazoleta, esta que está na caída, lóxicamente, moito non pode, se tuveramos calquer líquido aí, moito non aguantaría, seguiría escorrando por aí e iría acabar en estas tres de aquí abaixo. Pero, bueno, todos son teorías, o sea, eu quero que entendades de entrada de que nadie se pon de acordo de que significa. Hai 50.000 teorías
todos creen estar no poder da razón, e aquí na zona do norte da provincia de Coruña o 99,99% de todas as teorías generalistas non cuadran. Co cual, non podemos poñer a mão por ningún. Despois, a seguinte representación máis sinxela é o círculo, un circuliño, sin máis, aquí, un circuliño sin máis. Tamén pode ser de calquera época. Depois, pouco a pouco, se vai conseguindo facer un circuliño e se lle mete unha cazoleta dentro. Aquí as cousas xa empezan un poquinho xa, o home que está facendo algo, está querendo dicirnos algo, querendo representar algo. E se asocian dentro de moitas veces, os círculos simples, como unha cazoleta, están ao lado de moitas cazoletas. Neste caso de aquí, este é o examen. O que me decías, esa pedra do examen. Este é o Concello de Torres. Hai un veciño aquí que é de Torres e me decía, non pensaron ser unha pedra de comida, e digo, bueno, para que me parece que está aquí. E se vos fixades a parte de arriba, pois tamén. Ten unha cazoleta, unha radiña, outra cazoleta, un circuliño pequeno, os tiros van por aí. Digamos como representación máis sinxela. Esta que é unha gran pedra que está no Concello de Lixoa, pois vede lo mismo. Estas cazoletas, casi con total probabilidade, están feitas de edad do ferro, porque son moi fondas. O sea, unha cazoleta normalmente, ahora mismo, pode ter 4 ou 5 milímetros de profundidade. Estas que están no Concello de Lixoa, estas a mellor teñen 3 centímetros, que leven 2.500 anos antes de Cristo, 4.500 anos, e que sigan tendo 5 centímetros de profundidade, complicado. Entón, hai que pensar que, cando menos, foron reutilizadas na outra data, e, sobre todo, vedes aquí esta raya de aquí, que isto, vamos, para facelo na edade do bronce, había que le queda ya pedra de Gabuz. Entón, a partir de aí, empezan a aparecer o que son as combinacións de círculos, que poden estar asociadas ou non a outras rayas, que poden estar asociadas ou non a outras figuras xeométricas, como por exemplo isto un cuadrado. Dentro das combinacións de círculos, hai unas que teñen cazoleta central, que non teñen cazoleta central, que teñen o que se chama unha vacía, que é unha parte central redundida, moito máis grande, que só hace conservar unha parte do aro. Entón, aquí, como podedes ver, esta ten 2 aros, estas ten 3 aros ou 4 aros, hai unhas máis sinxelas que teñen uns ariños, o sea, hai de todo tipo. E depois chega un momento en que aparecen as combinacións de círculos concéntricos que teñen un surco de salida, que é o caso deste. Bueno, as que teñen un surco de salida, pois volvemos ao mismo problema. O problema é que non sabemos o que queren representar. O sea, verdadeiramente intentar representar algo aquí como que a cazoleta do centro é para retener calquera cousa, e ten un surco de salida é complicado, porque isto está non vertical, pero casi. O sea, aí intentar que aguante algo, pois é moi difícil, non? Entón, aquí vedes, aquí estamos vendo que este, por exemplo, ten unha vacía central, xa vedes, é unha combinación de 3 círculos, e ten no centro reundiron toda esa... Os especialistas queren creer que estas que teñen a vacía central non deixa de ser unha reutilización posterior de unha combinación de círculos que tiñen unha cazoletiña. E depois o que fan é facer un rebaixe todo na zona central, se comen, digamos, o primeiro aro, unha cazoleta, e consiguen ter unha vacía central máis grande, non? Pero, bueno, tampouco se poñen de acordo con ele. E depois hai as que teñen, como esta, unha raya e vai ao sentido contrario. O sea, aquí, se metes o líquido o que seña no centro, irá para baixo, pero depois subir pola raya arriba da pedra non que suba. E se botas o líquido pola raya para baixo, non sube pola combinación tampouco. Aquí, en principio, os vasos comunicantes non vai funcionar nunca na vida. Entón, por eso quero decirvos que é moi complicado de intentar buscarlle unha... O sea, eles non o fan por facer, pero o que quero decirvos é que eles non fan isto por facer. Isto, imaginadvos unha persoa que ten que estar con un percutor de pedra facendo isto, grabando,
Despois, con outra pedra, pulindo. É un esforzo para él, ou para a comunidade que os fai, moi grande. Estar aí todo o día, dalle que te pego, porque isto seguramente non lle levo unha tarde, facelo. E se ten todas estas cousas, ten que ter unha funcionalidade, probablemente ritual, probablemente religiosa, pues casi con total seguridade, pero intentar darlle unha explicación é moi complejo, porque se tes 5 petrolíferos nos que te caben, vas ter 200 nos que non. Entón non podes facer unha teoría xeral para todo. Vamos a ver, creo que tengo por aquí algún exemplo máis. Bueno, aquí tens outro exemplo, que esta xa ten 3 aros, pero non ten nin cazoleta nin vacía. Aquí tela que ten 4 aros, e aquí tela que ten 5 aros. E as dúas teñen cazoletas. Eles van, pouco a pouco, van adaptando un poquinho, incluso en algúns casos, como vamos ver máis adiante, hai claros exemplos nos que se reutiliza o petrolífero para outras cuestións. Que ocorre? Pois, como dixen ao principio hai figuras que son circulares, e depois, pouco a pouco, lle van asociando outras rayas ou outras figuras xeométricas que se xa é difícil de por sí intentar saber o que significa algo tan simple como unha cazoleta ou un círculo, imaginadvos o que pode ser intentar saber que significa isto, ou isto, que é un rombo, ou isto, que é unha combinación de círculos que tengo rombillo aquí al lado, o sea, que é moi complicado. Se despois chegamos a esta que está destragada, pero é como se fora unha estrela de 4 aros, o que pasa que nada máis que se conserva a parte de aquí, a parte de aquí, a parte de aquí, a parte de aquí, a parte de abaixo, que ven aquí unhas rayiñas, pero aquí xa se perdeu todo, pois a nosotros, desde logo, non nos atrevemos a intentar darlle unha explicación. Hai figuras cuadradas, reticulares, hai xente que quere pensar que son redes, que son tal, hai outros que dicen que son, probablemente significarían viventas e tal. Algúnas delas están asociadas, como despois veremos, a combinacións circulares, pero que non hai, vou repetir, non hai nada concreto. Entón, bueno, unha vez introducidos de que aquí o único que vamos a encontrar é un mundo xeométrico, que vamos a encontrar naturalista tal cual se coñece nas Rías Baixas, que si o temos, aquí o temos, pero de outra maneira, con nosas particularidades, e que non vamos a encontrar armas, pois vos vou a intentar dar unha descripción de que temos aquí. Isto é unha pedra con cazoletas, xa vedes, non ten máis que cazoletas, ten 12 cazoletas. Isto está no Monte de Río. Está no Monte de Río. Isto, que é unha pedra moi mala, moi ruín, e se vedes aquí isto de aquí arriba, isto está en Moura, moi cerquiña da carrera municipal de Moura. O detalle deso de aí é isto de aquí, probablemente moderno, porque, ainda que sabe que aproveitar no curuto, ten un rebaixe todo por aquí, ten 2 cazoletiñas aquí arriba e ten 3 cazoletas aquí. O sea que non é unha pedra sin máis que se fixeron, porque para conseguir facer ese teto tuveron que rebaixar o resto do curutiño pequeno. É unha cousa que ten o tamaño máis ou menos desta botella, o curutiño ese, o sea que é unha cousa que ainda que é pequena é complicado de facer. E agora nos metemos onde os arqueólogos non chegaban. Conocedes o que hai aí ao fondo? Esa aldea con teléfono e alumbrado público que se ve ao longe? Bueno, pois eso é Ferrol. Si non me acerco para aí vedes que hai algo, non? Todo por aí. Todo eso está cheo de cosas. Aparte de ver aquí unha coviña, eso está cheo de cosas. Bueno, pois, iso é iso. Iso é o Monte de Chamorro. Está moi destragado. Está moi destragado porque é unha pedra que, entre outras cousas, está bastante metida no medio do monte. Como todos sabemos, Chamorro arde todos os anos unha vez por menos. Entón, claro, todas esas alteracións que se ven son
o desgaste do lume. Son o desgaste do lume. Pero bueno, isto non foi o que encontramos a primeira vez que subimos ao monte. A primeira vez que subimos ao monte encontramos esta. É a mesma aldea, ao lado do fondo. Aquí tedes unha combinación de círculos. Aí tedes o que ten esa pedra. Ten unha combinación de círculos aquí, outra aquí, e por aquí hai outra pequena, e hai outra máis aquí abaixo. E outra aquí máis abaixo. Bueno, pois, esa que é a mesma pedra, de vista de noite. Bueno, hai unha cousa, as fotografías casi todas. Nós estamos, pouco a pouco estamos facendo un catálogo fotográfico de todos os gravados, de todos, absolutamente. Señan unha cazoleta, aseñan un circuliño, aseñan o que señan. Estamos facendo un catálogo de todo, visual, actual, como está na actualidade, no tour, porque é a única maneira de poder ver algo, non? O 99% das persoas que vayan a Chamorro, eu lles digo onde está a pedra e me van decir que lles estimei. Non a van ver. Non a van ver porque o 99% dos arqueólogos que suberon a Chamorro tuveron que volver por un de nós para que lles dixera cal era a pedra. E estaban ali encima dela e non a veían. Por eso vos digo que non é nada doado. Esta pedra, que si ten alteración e como bichedes antes, está bastante mellor conservada que a outra, se salva porque está adosada á ermita de Chamorro. É unha pedra na que seguramente estuvechedes máis de 10, 20 ou 50 veces ao lado dela. Pero non a biches. Non a biches como non a vimos nós. De feito, eu estaba sentado en riba da pedra e un compañero meu estaba nunha pedra que estaba en riba, como 1 metro, e el, ao levantarse, estaba xa caendo o sol bastante baixinho, e ao levantarse dixo, está sentado encima un petrolífero. Eu mandei no pelo espaldo, porque no 88, que alguén me dixera que Chamorro iba a haber petrolíferos era bastante lógico. Bueno, pois iso está adosado á ermita de Chamorro. Isto é unha cousa ruín, total e absoluta. Ten o privilexio de ser o único petrolífero que hai en Cee. Ten unha cazoleta, 2 cazoletas, 3 cazoletas con unha rayiña, un cazolete, unha cazoleta, unha cazoleta, unha cazoleta e unha cazoleta. Non hai máis. Grabado rupestres en Cee non hemos encontrado, non encontramos a toda agora ningún. Si é certo que existe isto. Si é certo que existe isto, non encontramos, pero isto, lóxicamente, xa vedes pola tipografía, polos dibuixos e por todo, xa vedes que é algo bastante máis moderno. Probablemente visigodo, probablemente. E probablemente é unha das marcas que co tempo se emplearon e se reutilizaron para o coto jurisdiccional de Cabildo. A única particularidade e o bon que ten esta pedra é o clavexento, porque isto é lousa. Isto non é granito. É o único petróleo que temos hoxe por hoxe en toda a comarca que está grabado en lousa, que se conserve. É o único, hasta agora. Pero bueno, en Cee non hai nada máis. Non hai máis que roer. Cabanas. Cabanas temos unha zona que lle chaman o Coto dos Golpes e hai 3 petróleos. Hai 3 pedras. Cando digo 3 petróleos non significa que haya 3 gravados, significa que hai 3 pedras con gravados. Aquí xa as vedes, aquí e aí, non? E despois hai unha pedra, que é o que se denomina Coto de Golpes 3. Non sei como diciros, pero debe ser 2 veces este local. É enorme. Está chea de gravados por todos os lados. Si é certo que están casi todos agrupados. Entón, hai unha zona que está toda chea de combinacións de círculos e hai unha zona na que os gravados son medievais ou modernos, con moi poquitas gravados modernos dentro ou meténdose dentro dos antigos, que moitas veces a xente dice, isto é unha cristianización, isto non sei que, porque tal, non, ali se quedaron como unha parte da pedra para uns e unha parte da pedra para outros, parte que como se dividiran, e desde logo non se deben de conocer uns aos outros.
Entón, aquí a tedes, máis ou menos, aquí vedes un batiburrillo, e a única maneira, como daqui non temos ainda fotografía nocturna dela, o que, se vos fixades aquí, xa hai un cuadrado, vedes? Aí, un cuadrado, xa se vos fixades todo o bordiño da parte de arriba do cuadrado, xa vedes que está como desconchado, eso está feito con ferro, nada que ver con isto de aquí, que está máis pulido, pero bueno, non temos unha fotografía millor para podervos explicar en este caso. Ten círculos, ten cruces, ten círculos dentro do que sería unha pía. Unha pía é algo de erosión, que leva moitos miles de anos. Pois nos, sorprendentemente para moitos profesionais, aparecen combinacións de círculos dentro do interior das pías, algo que era hasta ahora inédito, non se tiña coñecemento delas. Entón aquí fixemos unha especie de fotografía e fixemos un montaxe. Se vedes aquí, na parte de enriba, aquí hai cruces de varias razas, de varios tipos, con circulinos. Esta é a mesma pedra, de Coto de Montes. Aquí tedes as cruces hai nas Patadas, hai nas de San Andrés, hai nas de San Pedro, hai nas de todo tipo de cruces. Hai circuliños e hai circuliños iguais. Está todo tal. A pedra en sí, se mal non me equivoco, ten entre cruces e grabados, creo que ten 224 grabados. O cual ali, non sei se era unha escola de canteiros ou estaba empezando a traballar ou se querían facer, pero bueno, tedes aí unha escala no medio de 1 metro e aí vedes o que hai todo por alrededor, non? Pero non teremos no seu momento unhas fotografías nocturnas boas, pero ahora mismo non. Entonces vamos a meternos un poquinho máis no que é a zona privilexiada, na zona privilexiada para os grabados. Este concello de Lixoa, este é o Monte das Rozas, ao lado de Mantas, que o noso amigo Gilberto o martes vai ter que dar unha charla, que xa podo anunciar, que está por aquí, que ás 20 horas aquí, que falará sobre antropoloxía, megalitismo, arte rupestre, arqueoastronomía no Monte de San Antón e Lixoa. Este é o Monte de San Antón, é as estribacións do Monte de San Antón, pero ten petróleos. É unha combinación bastante importante, bastante grande, e está nun canteiro pegado á estrada. Estos é Mantas tamén, porque despois unha das cousas, se algunha vez algún foi ver arte rupestre a covas, as covas pola Cordilla Cantábrica, por Asturias, se verá que moitos dos grabados, os máis notables, aproveitan as alteracións das pedras e os tetos das pedras. Non porque sean sitios máis millores para gravar, a millor, sino porque plásticamente aproveitan o teto e lle consiguen dar máis volumen ao que queren representar. Este é un caso concreto, é unha combinación que, ainda que aí non parezca, ten 80 centímetros de diámetro. E esta é a mesma pedra, que xa vedes, son dous combinacións de círculos concéntricos unidos como se foran 8, de 4 círculos, con 2 cazoletas. As cazoletas posiblemente son modernas, porque, como dixen antes, teñen moita profundidade, con unha raya que lle fai unha cruz, con unha raya por arriba que lle fai un círculo, con un non sei que. Aquí probablemente hai máis dunha época. Aquí probablemente o antigo sea isto, e o que viene para aquí é isto, e isto de aquí do centro reutilizado. Aí a tedes a mesma combinación. Aí, esta é a combinación de antes. Ese de aí é a combinación circular que vos dixe que debe ter 80 centímetros. Aquí hai unha pía central grandísima, por aquí está cheo de cazoletas, aí tedes un cuadrado. Cando alguna pedra les gusta se ponen a darle, se dan a darle, non hai problema, aí non había as contratas de aí eran boas. Isto sigue sendo non, minto, isto xa é Montero pasa un pouco que pasa un pouco co resto
do norte da provincia de Coruña. O Fero solamente ten unha parroquia que é Vilachá, Santa María de Vilachá, que teña granito. El resto son todos quistos, esquistos, cuarzos quistos, de todo. Pero só unha que teña granito. Entón, en esta, que é na parroquia de Vilachá, hai deles algunhas combinacións sinxelas, non? Son combinacións pequenas. Aquí xa o vedes, isto é unha afección de que han cortado un monte que paralizar todo, porque o gran problema dos petrólicos, que depois seguramente o veremos, é que os incendios atacan, pero as cortas de monte é o enemigo público número 1. E non porque os veciños non colaboren, simplemente que non o saben. O sea, normalmente aos veciños dos montes, despois de levar 20 anos en isto, nos damos conta de que non saben o que ten. E que además o queren cuidar, que é o curioso. Que incluso che dicen, non podo poñerse nada, podo ir unha pedra en riba para que cando pase con o trator, non te coño. Encima da pedra non lle poñe nada. E se planto un árbol de madera que non sea maderable, tipo unha fibra ou algo, para que cando pase co trator poda saber onde quede e así non lle toque. O sea, hai moita colaboración por parte deles, porque lle sorprende. Seguramente nas Rías Baixas están hasta as narices deles e farían todo o contrario, pero aquí, como é novedoso, pois, ao final, acaban sorprendendo, e ainda que lles crea incomodidades, porque lles crea, a xente colabora. Hai unha particulares aí, hai unha combinación grande, e hai combinacións de circuliños e tal, como abelleiras. Esas son as millores protectoras de todas as pedras de Galicia, son as abelleiras. E non sei por qué, bueno, sí sei por qué, porque normalmente a xente o que vai é colocar a cormoea encima da pedra, porque así non se lle pode nin pola nin outro. Pero bueno, algunhas veces aos que andamos buscando nos crea alguna que outra alteración. Entonces isto é Monfero. Entramos no concello de Vilarmaior. Vamos a ver. Vilarmaior é o que desencadena todo este fenómeno dos gravados rupestres no norte da provincia de Coruña. Para que vos facades unha idea, en Campolameiro, todo o concello de Campolameiro ten 36 km cuadrados, unha cousa así, e ten catalogados 100 e poucos pedras con petróleos. Son moitos, 100 e pico, en 36 km cuadrados. En Vilarmaior, en 2,5 km cuadrados hai 132. É unha verdadera burrada. O problema en Vilarmaior, despois de levar a mí traballando 15 anos, o verdadeiro problema en Vilarmaior non son as pedras que están gravadas. O problema son as outras 130 pedras que non están gravadas, porque non se gravaron. O problema xa é demais, porque cada vez que buscamos algo, encontramos con que ten. Entón, bueno, esta tamén ten abelleiras. Casi todas están concentradas, además todas están concentradas en dúas parroquias, nas parroquias de Torres e na parroquia de Vilamateo. Na de Goivida hai dúas pedras e na de Grandal hai unha. No resto, nada. Ninguna. En San Pedro de Vilarmaior, en Doroña, nada. En Grandal, nada. Entón, todas están concentradas. Entón, aquí sí que, ao haber moita cantidad, hai moita variedade de formas e moitas das que os puxen antes, as variedades que os puxen antes, non deixan de ser fotos sacadas de Vilarmaior, que non vos vou repetir. En este caso, hai xa vedes, unhas pequenas combinacións de círculos concéntricos e hai unha concentración de cazoletas que están circundadas por un aro, por un semiaro, que chega hasta unha greta, que é esa de aí, que é o que parece que anda. O sea, eles verdadeiramente o marcan aquí isto é unha pía, isto é natural, e chega unha grieta e aí concentran. Se era para xogar ao dominó ou para botar a partida algo, non o sabemos, pero hai as teles, máis ou menos, todos concentradiños e todos, e el aro, aunque aquí non se pode fotografiar moi bien, el aro va hasta aquí e sube por aí arriba. Las concentraron todas. Aquí fan unha cousa que creo que é o único que temos. O petrolífero non hai que este grabado. O petrolífero, lógicamente, para gravar sobre unha superficie plana, facemos os surcos. No, este primeiro refundiron todo. E depois de que refundiron todo, o sea, baixaron para baixo, e depois de que baixaron para baixo, fixeron os gravados. O sea, verdadeiramente, todo ao redor está máis alto que o que está aí abaixo. O
sea, primeiro fixeron, ou lle saleu mal, borraron todo, entón empezaron de novo, e claro, xa non lles quedaba a parte de arriba, pero este, desde logo, é o único que encontramos en todo o proceso. E depois aproveitan o que dixemos antes, os curutos. Aproveitan pequenos curutos dentro da pedra, entón fanlle como se fora un casco visto de planta, unha parte de arriba plana, que casi nunca ten catoleta central, nin vacía, nin nada, casi sempre plana, e depois van facendo os surquiños según van baixando do curuto. Plásticamente, desde logo o que facía, era alguén que por lo menos tiña unha idea plástica do que quería representar. Hai combinacións de círculos, hai estas especie de sogas, así, que teñen tamén unha cazoleta, e que, bueno, aquí non se ven ben, bueno, pues están unidas de aquí, con esto de allá. Hai pequenas superficies que están moi grabadas, en a que hai rayas, hai combinacións, hai tal, e hai algo que seguramente llevamos a pretender vender ao Concello de Redondela, porque nos parece que é un choco. Hai xente que dice que un pulpo, pero nosotros queremos creer que un choco. Entón, se conseguimos tener os apoios suficientes para as festas da Redondela que vendemos, pero desde logo é a única representación que hai parecida en Galicia. E, bueno, está concretamente aí, no medio de todo eso, de todos os circuliños e todos. A pedra que se vexa moi limpiña, moi non sei que, moi non sei cuánto, isto de aquí arriba todo, isto é unha greta aproximadamente de 30 centímetros de cuarzos, o sea, nada que ver con granito, atravesa a pedra de lado a lado e os grabados a cada un dos manos. E aí temos o amigo. Despois hai estas combinaciones que son un pouco máis enigmáticas, porque lo que hacen é unha combinación de círculos das cuales depende algo que teñen unhas rayiñas e que volven ter outras cazoletinas aí, non? Pero, bueno, dan unha figura, non chegan a ser esos oitos como tiñamos antes, desde aí un poquinho máis claro, pero son unhas figuras que, cando menos, non son habituales no arte rupestre galego. Depois temos isto, que está en Rego de Pazos, aquí en Vilarmaior. Claro, aquí hai un problema gordo, aquí hai un desconche da pedra. Esa pedra está desconchada 5 de centímetros, o sea, esa pedra falta 5 de centímetros desde fai 1500 ou 2500 antes de Cristo, porque os gravados están debaixo. Están dentro do desconche, hai uns fora do desconche, pero están dentro do desconche. Pois o que quixo gravar aquí, ou o que gravou aquí, unha de dúas. O lle saleu de chiripa ou quixo marcar esos grabados dentro del propio desconche, por lo cual, eso es inhabitual totalmente. E temos outra, que está na mesma pedra, temos máis, non vos quero tampouco aburrir para que vexades simplemente un pouco que hai moito tipo, as combinaciones de círculos se van unindo con rayas, van sendo uns para arriba, outros para baixo, uns teñen vacía central, outros non teñen. Hai isto que parece aparentemente un sol, aparentemente, é un redondel, ten outro redondeliño no centro e ten unhos radios todos para o lado. O sol é a galleta esta que nos dan no café, que teña a fresita esta dentro, é a mesma historia. Non sei quen copiou a quen, pero vamos, de novo, é a mesma historia. Aí a tedes un poquinho máis de cerca. Depois hai figuras moi plásticas, porque son que non teñen un paralelo en outros lados de Galicia, como son estas, como esta, que parece como se fora unha flor e sale un pequeño tallín de tripa deste lado, con outra pequeniña aí, bueno, digo unha flor, pero por decir algo, por asemillar o algo, porque verdadeiramente non sabemos o que é. E depois hai grandes pedras, o sea, aquí simplemente vos vou a enseñar algunhas das pedras máis grandes que hai en Vilarmaior. Isto é unha zona que se chama Chousa de Montañés. Entón, en Chousa de Montañés temos esta, que é concretamente Chousa de Montañés 4, na que miredes por onde miredes a pedra,
miredes por onde miredes a pedra, por onde a miredes, está todo cheo de grabados. Está absolutamente cheo de grabados. Hai grabados que, como ese que está no centro, están en vertical, pero se o miramos verdadeiramente un poquinho máis tal, verdadeiramente hai un plano inclinado, un plano vertical e un plano horizontal. E está aí, metido aí no medio de dúas grietas. As grietas son de cuarzo, non falamos antes, son grietas de cuarzo. É unha pedra que, se recordamos ao principio, a mellor non se aprecia moito, pero isto é calquera cousa menos unha pedra lisa e llana. Está absolutamente lleno de grietas de cuarzo e tal. Bueno, pues cualquier pequeña esquina, cualquier pequeño resquicio da pedra, eso está grabado. Aí ustedes, grabado por todos os lados, e ustedes grabado por todos os lados. Mires por onde mires, as combinaciones están. Aquí volve a pasar un pouco o de antes. Dentro de lo que sería la pía, pues le cascaron ahí dentro el círculo, la combinación de círculos. Esta, que é a do cartel, esta é na parroquia bueno, esta é a parroquia de Vilarmaior, está moi pretiño do concello, na zona que se chama Torreiro, e aquí xa podes ver que as combinaciones de círculos ao mesmo tempo están asociadas a moitas combinaciones reticulares e cuadrangulares e arraguitas. Aí tedes un exemplo claro, unhas combinacións van para arriba, outras combinacións van para baixo, as rayas, os cuadrados van para baixo, os cuadrados van para arriba, entonces tedes por aquí, xa vedes por aquí que empeza a haber máis cuadradiños, pues verdadeiramente é unha marabunta de grabados, de combinaciones e tal, que é complicadísimo intentar saber que significa cada unha desas cousas, é complicadísimo. E que pode supoñer o de sempre, que verdadeiramente estemos falando de que alguén ha grabado no 2500 a.C. e dentro da mesma pedra alguén ha grabado no 1500 a.C. E non vamos diferenciar cada un e cada outro. Simplemente ya engadiron cousas e, lóxicamente, en 1000 anos, pois a mellor han evolucionado. Aquí tedes outra pedra ruín, porque son un montón de pequenas pedras rotas que fan un afloramento. Tedes aí a primeira combinación, aí así máis vistosa, pero cada unha das pedras que entrades entre as grietas e o cuarzo, combinaciones, do dereito, inclinadas, do revés, o sea, non hai aquelo de que están ao sur, están ao oeste, non, para todos os lados, ao norte, ao sur, ao oeste, para todos os sitios, por todos os lados da pedra, non hai nin no plano, nin no inclinado, nin no vertical, nada, para todos os lados. Esta, por exemplo, que se conserva moi mal, aparentemente, esta parte de aquí é rota, se conserva moi mal, pero isto está todo cheo de combinacións, aí hai 23 combinacións de círculos, aí metidas. Non sabes onde empeza unha e onde acaba outra. E que é casi imposible, o sea, cando vas por unha raya, te metiches en outras 3 combinacións distintas xa, que se van entrelazando, que é moi complicado. Aí tedes o que vos decía antes, que plásticamente son moi bonitas, son unhas combinacións, depois salen os apéndices, e os apéndices acaban en unhas cazoletiñas. Aí este, o máis normal que for un barco. O problema é que lle falta a parte de atrás. O problema é que se nos pegamos máis a foto, na parte de abaixo hai un cuadradinho. O barco si podría ser isto, ou podría ser isto. Si podría ser isto, algunos especialistas queren pensar que isto é o barco, a parte de arriba, e que aquí está o sol. Unha representación que, por certo, si ocorre en Escandinavia, sobre todo. Pero claro, é moi arriscado, en fin. E depois temos monstruos, como isto, pasa por ser, hoxe por hoxe, creo que é a quinta combinación máis grande que hai no mundo. Bueno, no mundo non, no mundo occidental. Ten 9 aros e ten 1,70 de diámetro. Entón, na verdade,
aí se vos fixades prácticamente non lle queda pedra para ningún lado. O sea, utilizaron a pedra, pero que basicamente non lles quedaba máis donde gravar. Entón, é unha combinación monumental. E a tedes un pouco máis sacada, porque a veces intentas buscar unha explicación, outras veces intentas facelo máis artísticamente, pero bueno, aí todos un pouco máis. E depois salen estas tamén. Esta, claro, vemos así, dices tú, bueno, pues, hombre, unha representación grande, pero alrededor, pues, xa ves, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, todo con todo. Non hai norte, nin sur, nin este, nin oeste. É un teto, cae para todos os lados. Non é unha pedra plana, se unha pedra plana, sí, aquí xa vedes que verdadeiramente non se utiliza na parte de arriba. Curiosamente, entre visita e visita, na zona, na vacía central, en unha das visitas nos encontramos unha mata de pelo, pero unha mata de pelo de raparse algo o pelo ao cero, pero non dous pelos, enganchadiños con unha cera de xeixo pequena para que o pelo non volara, e está, vale? Para migallos, pero estamos ahora. Non sabemos que querían decir. Aí tedes a mesma pedra, un pouquinho máis tal, que se desenta a mesma pedra. Bueno, esta de antes, a grande, esa de antes, por exemplo, os arqueólogos lle queren buscar unha explicación. Dicen que posiblemente o Sol e a Lua. Posiblemente. Por qué? Porque en el séptimo aro tiene esto. Todos los aros son redondos, todos los aros son circulares. Y en el séptimo aro hace una pequeña cosa. Entonces dice que como las fases lunares son de 7, quieren buscar. No decimos nada. Nosotros bastante nos llega lo encontrado, para que encima tenemos que después de descifrarlos todos, tengo la plana. Esto tamén é chousa do montañés, xa vedes aí, son pedras moi tal, e aquí é onde vos decía eu que, se vos fixades aquí, entre a combinación de círculos que van por aquí, e a raya esta que ven de aquí, ou a raya esta que ven de aquí, ou estas dúas rayas que ven de aquí, posiblemente hai 2000 anos. Nada que ver. Isto, visto así, aquí hai petrolíferos de moitas épocas. Aí tedes no mismo sitio, a combinación de círculos está aí, as rayas baixan por aí, e as outras suben por aquí, para aquí os canteiros perviviron durante moitas épocas do ano. Tenla máis clara. Nada que ver a combinación de círculos na cazoleta con as rayas que depois quixeron representar. Seguramente a representación que había, pois, lle quixeron dar unha reinterpretación do que era en unha época posiblemente da Edade do Ferro. Nada que ver co eixo. E depois hai outras pedras como esta que é Chousa do Penedo, pois que ten a friolera de 52 metros de longo. Está, bueno, aquí xa se percibe un poquinho. Aquí, basicamente, combinacións de círculos. Única e exclusivamente. Combinacións de círculos, e máis círculos, solamente hai esta pequena combinación, que é un cuadradiño pequeno, pero o resto, se o vades vendo por aí, son combinacións de círculos unhas tras outras. Más combinacións de círculos e outras de outra especie. Que ocurre? Eu dixen que nosotros tiñamos solamente geometría e que non tiñamos representación naturalistas como nas Rías Baixas en tema. Isto, en algúns lados queren interpretar como unha figura humana esquematizada. Nosotros non nos atrevemos a tanto. Sin embargo, se vos fixades no que hai aí, isto xa empeza a ser un pouco máis preocupante. Aí a tedes un poquinho máis, ten 92 centímetros de alto, de esas combinacións de circuliños pequenos que hai na marxen izquierda, de aí, máis aí, nada que ver con eso de aí, e eso es lo que representa. Nosotros, mucha gente sostiene de que son figuras antropomórficas. ¿Qué ocurre? É o único sitio de Galicia onde aparecen este tipo de figuras. E son paralelas entre elas.
guardan unhas ciertas características moi similares entre todas elas, e a excepción de un pequeno desvío, se isto serían as patas, dun pequeno desvío dunha pata que vai máis para lá, son prácticamente xeométricas, total e absoluta paralelas. O sea, o que está na dereita está na esquerda exactamente igual, exactamente representado. O sea, o que fixo isto está arreglaba relojes na súa época, porque senón é imposible gravar algo naquela época a base de pegarlle con outra pedra machacando e conseguir facer unos dibuixos tan sumamente paralelos. Isto, xovedes aí, un pequeño circulino, é unha persoa. Se é unha persoa, volve ter a mesma característica, un vaciado na parte central, un aro para arriba. Este como particularidade, a raya parte de aquí, ven por aquí, ven por aquí, ven por aquí, ven por aquí, dá a volta aquí e sube por aquí, todo na mesma línea, non está interrumpida. De feito, aquí, inda que parezca, esta raya de aquí non se une con isto. O sea, o que quixo facer e quixo darlle unha plástica, pero esa figura parece que está caminhando. Despois rebaixou os interiores e fixo outras rayas, pero verdadeiramente ele fixo unha raya desde aquí, viña por aquí, viña por aquí, por aquí. Verdadeiramente, ele intentou buscar. Hai outras figuras que están máis preto de ser o que dixemos antes, dúas combinacións de círculos, como se foran un 8, pero hai outras figuras que xa vedes aí, é unha figura máis ou menos, na parte central está un pouco deshecha, esta de aquí, pero non deixa de ser como unha figura humana, como a anterior, non está en movimiento, ten os pés, e ten aquí, claro, chegou un momento que había tantas caras que a cada uno lle puxemos o nome, dicimos que era o nome da maleta, porque ao final acabábamos dicindo, como empezaba encontrando no mismo monte da Choso Montañés vai polo 14 pedra de grabado. A onde vamos? A Choso Montañés, a cala, a 1, o 2, o 3, cale o 3, cale a maleta, a maleta, espera. Había que buscar un nome. E esta é outra figura de antes, é a figura, tal cual, o peregrino. O que pasa que este non foi do 93, este foi do 2500 antes de Cristo. Xa tinha grabado. Entonces, todas estas figuras que podían ser humanas, sobre todo as duas primeiras, sobre todo as tres primeiras, todas teñen a mesma característica. Un vaciado central, un aro alrededor, unha cousa que, digamos, que había figura humana, e depois onde sería o corpo, os pulmóns, a barriga, todo eso vacían. Vacían da mesma maneira que vacían a parte da vida. Pois a luz lle poñen máis ou menos unhas prolongacións de peso, outros de tal, basicamente todo eso. E bueno, é simplemente darvos a abrir un pouquinho a visión de que aquí no norte da provincia da Coruña pois existen os petroglifos, temos as nosas características, temos as nosas particularidades que sí teñen que ver co grupo, co que se denomina o grupo atlántico do norte rupestre, que o que hai polas Rías Baixas, pero nos diferenciamos perfectamente dos demais e máis, podemos aportarles a eles unha serie de figuras e unha serie de pequenos matices que eles non teñen. E ten unha concentración tan grande, con 2,5 km de 130 petrolíferos, o problema é que cando veñen, algúns que han venido, veñen a facer unha teoría generalista, se encontran con que non lles dá. Entonces, ao final, eso non é bon, porque o que acaban dicindo é que nosotros somos raros. Entonces, a partir de eles volven ás súas, tienden a non nombrarte, porque se te nombran, o problema é que non lles vai cuadrar a súa teoría. Bueno, eu non os quero aburrir máis, para que tuviérades unha imaxe máis ou menos do que son, porque non é cuestión de enseñarvos as 130 pedras, nin todo o que teñen cada pedra, porque todos son mentiras, todos son figurinos, e todos non. O sea que, se tedes alguna dúbida, alguna pregunta ou algo, pues dentro do que pode. Pero xa vos digo, isto
explicacións poucas.